Son José Antonio Martínez e estás a escoitar Historia Takeaway, o podcast que saca a historia das aulas para que a leves e a escoites onde ti quiseres. No episodio de hoxe estamos ante un tema amplo. Ben que podería dicir isto de prácticamente todos os temas que tratamos neste podcast. En moitos casos, o difícil non é explicar o tema, sino condensar o coñecemento, o que sabemos, en 20 minutos, para aplicalos ou no tema teórico, na parte teórica, ou neste caso, na composición de texto, que, como sabes, un e outro ten un espazo e un tempo limitado. Así que tes que ir o esencial, eu tamén, centrándote no que apareza nos diferentes documentos, cando se trata na composición de texto. Imos. No episodio de hoxe, as grandes reformas da República. Historia Takeaway. Vouche contar o que non é. Isto non é un tema sobre o bienio reformista. Imos comentar as reformas da Segunda República, en todo o período, do 31 ao 36. Non confundas isto co bienio reformista, a súa primeira etapa. Que é o que se nos pide? Que falemos sobre as causas das reformas, da súa evolución e das súas consecuencias, e que nos concentremos nas principais reformas, a relixiosa, a militar, a agraria, a territorial e a educativa. Se miras no teu manual, se buscas apuntamentos por internet, se lees libros, verás que houve máis reformas, como a laboral, por exemplo. Mais abonda con estas 5. Céntrate nelas. Partimos logo destas ideas. A Segunda República é unha etapa que se vai caracterizar por unhas reformas, estas 5 que mencionei, a uns problemas fondos estruturais dunha España que xa tiña dende había moito tempo, algúns deles remontándose a principios do século XIX. As reformas que se propoñen parten da etapa do bienio reformista, aínda que veremos que algunha delas saben da etapa anterior, do goberno provisional. Estas paralizaránse maioritariamente na etapa do bienio de dereitas e retomaránse na etapa final, a do goberno da Fronte Popular. As reformas puñan en cuestión o status quo existente, as bases do poder dos grupos dominantes na España do momento, os que gobernaban dende a etapa da Restauración ou mesmo antes. Isto vai provocar unha forte oposición e chegará a desembocar no golpe militar do 36 e na Guerra Civil. E aquí seguro que te preguntarás, teño que saber as etapas da Segunda República? Claro que sí, mas este tema non vai sobre iso, vai sobre a reforma. Claro que tes que saber as etapas, mas non consiste nunha pregunta teórica sobre a Segunda República e as súas etapas. Imos logo coas reformas. Lembra que podería dedicarlle unha hora a cada unha, a cada aspecto. Mas non é ese o obxectivo. Pretendo únicamente que teñas presente o máis importante, o que podes utilizar para comentar na composición de textos. O saber non ocupa espazo, mas a proba da BAU ten un límite de tempo e de espazo. A reforma relixiosa. En 1931 atopamos unha igrexa católica cunha xerarquía moi conservadora, que busca manter os seus privilexios. Por outra banda, vemos como se desenvolveu en España unha forte corrente anticlerical, polo menos en determinados sectores sociais, que buscaban acabar cos privilexios da Igrexa e que isto ficase por escrito nas leis. E non lle abondaba isto, como se ve nos ataques e queima das igrexas que se viñan producindo dende maio do ano 1931. O goberno republicano socialista aposta claramente pola laicidade do Estado, o que vai levar a unha oposición frontal por parte da xerarquía da Igrexa, dos bispos, en especial tras a aprobación da laicidade do Estado na Constitución do 31. Mentres, o goberno non era quen de frear a violencia anticlerical, o que exacerbará este enfrontamento da Igrexa. Queres unha frase que resuma este punto? Aquí a tes.
Palabra de Manuel Azaña, presidente do Goberno. España ha dejado de ser católica. Que significa esta reforma religiosa da República? Pois unha nítida separación de Igrexa a Estado, a eliminación do orzamento público para pagar o clero. O Estado, mirade, fixérase cargo do salario do clero dende o Concordato de 1851. Este sí que é un cambio radical. Apróbase tamén a liberdade de culto. Secularízanse os cemiterios, apróbase o matrimonio civil e permítese o divorcio. A Igrexa perde así un gran poder no poder ideolóxico que tiña nestes ámbitos. E o Goberno limita as actividades da Igrexa. Terá que solicitar autorización para determinadas actividades públicas. Verá limitadas as súas actividades económicas e mesmo o Goberno suprimirá alguna orde religiosa, como é o caso da Compañía de Xesús, os xesuítas. Esta reforma é o intento de quitarlle peso social, político e económico á Igrexa Católica. Ábrese un período de fonda intolerancia. En 1936, a práctica totalidade da xerarquía eclesiástica apoiará o golpe de Estado, construindo un relato da Guerra Civil como unha cruzada de defensa da fe. A reforma do exército. Non é a primeira vez que se intenta reformar o exército. Vímolo no tema da restauración. En 1931, España conta cun exército mal estruturado, cun exceso de oficiais e moi anticuado. Ninguna novidade se pensamos no que se dicía tras o desastre do 98. O Goberno promove unha reforma, a que se denomina Lei Azaña. Tiña 3 obxectivos. O primeiro, eliminar o poder político dos militares, SOACH. O segundo, reducir o número de militares, en especiais os oficiais e altos cargos. E o terceiro, aumentar a eficacia do exército. E que fixo para poder levar a cabo esta reforma? 4 cousas. Obrigou os oficiais a prestar xuramento á República. Pensa que o exército viña de apoiar unha ditadura, era necesario que xurasen a República. O segundo, suprimir a Lei de Xurisdiccións de 1906, esa que lle dera peso político ao exército ao xulgar delitos de opinión. Tamén fomentou o retiro a reserva dos militares, manténdolle o seu soldo íntegro. E, finalmente, suprimiu a Academia Militar de Zaragoza. Non é difícil de entender o malestar xeral do exército, que viu o seu poder reducido, así como o descontento de militares concretos apartados ou desplazados dos seus postos por estas medidas. A isto únese a teima dos militares de depositar neles a salvagarda, a garantía da unidade de España contra toda a idea de autonomía e autonomismo. A creación da Garda de Asalto vai ser outro xeito de quitar poder aos militares. O establecemento deste Corpo de Policía Nacional Republicano, coa función de manter a orde pública nas cidades, limita o papel de militares no uso da forza dentro do país, ao mesmo tempo que se crea un corpo armado fiel á República. Que máis podemos comentar? Pois que esta reforma non vai ser nin freada nin modificada durante o bienio de dereitas. Vese que era precisa. O único que van facer nesta etapa é colocar nos postos clave a militares afíns aos posicionamentos das forzas de dereitas, os conservadores e os africanistas. Militares que terán un papel destacado no futuro golpe de Estado. A reforma agraria. Se de todas as reformas podemos falar horas, que decir da reforma agraria? Lembro que sabimos, na España do século XIX falábamos dunha falsa reforma agraria. Non é que non houbese unha revolución agraria como no resto dos países industrializados. En España houve un proceso de desamortización, non unha reforma agraria. E así, chegado 1931, España continuaba a ser un país eminentemente rural, con máis dun 45% da poboación empregada no sector agrario. E o que é peor, a maioría destes traballadores rurais tiñan unhas prestacións tan reducidas que non lles alcanzaba para a súa subsistencia, en especial os xornaleiros en terras, mas tamén os arrendatarios de pequenas explotación ou mesmo os pequenos propietarios.
Mira a situación. O goberno republicano venlle enriba un gran problema que non se pudo resolver nin século anterior. Modernizar España pasa por abordar o sector agrario. E isto é imposible sen tocar a propiedade da terra, que, como sabes, ficou en mans de grandes propietarios latifundistas, en especial no centro e sur da península, resultado dos procesos de desamortización do século XIX. Este gran reto ia contar cun gran resitamento dos propietarios, é dicir, van estar contra a República dende o primeiro momento. Para comprobar o dramático da situación, da importancia de abordar esta reforma, esta xa foi iniciada polo goberno provisional, na busca de aliviar a pobreza do campesiñado, asegurando a súa contratación por parte dos grandes propietarios e buscando unha legislación que protexese os traballadores e traballadoras agrarios. Unha prioridade, mais que non se vai desenvolver como estaba prevista. Primeiro, pola oposición dos grandes propietarios. Segundo, polas divisións dentro do propio goberno da Azaña. Republicanos e socialistas entendían a reforma dun xeito diferente, o que levou á ralentización e ao retraso da súa tramitación. Fronte aos republicanos que preferían o reparto da terra entre os pequenos propietarios, os socialistas apostaban pola socialización das terras. O goberno Azaña finalmente sentou as bases legais da reforma. Como? Pois aprobando dúas leis, a Lei de Bases da Reforma Agraria e a Lei da Intensificación de Cultivos. A Lei de Bases de Reforma Agraria regulaba a expropiación das terras, coa compensación económica aos antigos propietarios. Estas terras serían entregadas en usufruto ao campesiñado asentado alí para traballalas. A Lei de Intensificación de Cultivos daba resposta a outro dos problemas. Non só había que modificar a propiedade, había que producir máis. Esta lei estaba pensada especialmente para as propiedades con cultivos de secaño do sur da península, entregando as terras non cultivadas aos xornaleiros. Para isto, creouse o Instituto da Reforma Agraria, o IRA. Nada foi como esperaría o goberno. As diferenzas dentro do goberno, a oposición dos latifundistas, a lentitude na aplicación legal das reformas, a decepción e as protestas dos grupos que terían que apoiar estas reformas fixeron que durante o bienio reformista o despegue da reforma fose moi débil. E co bienio de dereitas, todas as reformas agrarias ficarían desmanteladas, anulándose as expropiacións e os decretos. Isto é o que teríades que comentar se vos aparecese unha gráfica coa evolución das expropiacións ou un texto cos proxectos de reforma. Haberá que esperar o goberno da Fronte Popular, en especial no período da Guerra Civil, para que se aceleren realmente as expropiacións. Mais xa sabes como acabou a Guerra Civil, pois así acabou a reforma agraria. A reforma educativa. Se o relixioso, o militar e o agrario eran realidades dun enorme calado que precisaban dunha ampla reforma que non se conseguira no século anterior, que decir do educativo e do cultural. A Segunda República tivo como obxectivo diminuir as enormes taxas de analfabetismo en España, que se estima entre un 30 e un 50% da poboación, ao mesmo tempo que mellorar o nivel cultural do conxunto da poboación española. A idea fica ben clara na Constitución. Declárase o ensino obrigatorio, gratuito e laico. Unha auténtica revolución. Mais como leválo á práctica? O goberno da Azaña propón un programa de creación de numerosas escolas, un esforzo para a mellora de formación de mestres e mestres, a creación de centros de investigación, o establecemento do dereito de poder empregar as diferentes linguas do Estado no ensino. E non todo ficaba no ámbito escolar. Propúñanse novas experiencias, como as misións pedagóxicas, para chegar alí onde non había escolas, ou actividades culturais, como la barraca, tan coñecida pola presenza nela de Federico García Lorca. Esta foi outra grande reforma paralizada durante o bienio de dereitas. Como fixeron? Económicamente, diminuindo os créditos para a construción de escolas.
A reforma territorial, autonómica. Chegamos á quinta gran reforma da Segunda República. Só comentei no episodio que dediquei ao establecemento da Segunda República, en concreto cando falei da Constitución do 31. Como se definía España, lembras? Como un Estado integral compatible coa autonomía de municipios e das rexións. E por que se fixo así? Pois seguramente pola necesidade de republicanos e socialistas de integrar na Segunda República e na Constitución as forzas nacionalistas, chegar a unha solución de consenso, asegurar a unidade do Estado e garantir a pluralidade e a autonomía dos territorios. Esta é outra das realidades que non nace neste momento. Xa tivemos un tema só para falar do nacionalismo no 19. Sabimos o que pasou na Primeira República co tema da Constitución Federal. Sabimos a postura do exército durante a Restauración, en especial coa ditadura de Primo de Rivera. Volvamos á Segunda República. Permítese a elaboración dos estatutos de autonomía. Como? Seguindo un proceso. Primeiro se ten que aprobar, antes de aprobar ser proposto pola maioría dos concellos dun territorio. Logo será aprobado en referéndum, polo menos polos 2/3 da poboación, e finalmente levarse ás Cortes a Madrid e será aprobado alí. Quen van ser os primeiros? Cataluña. Co chamado Estatut de Núria, aprobado en 1931 polo 99% do electorado. E posteriormente lévano a Cortes, mas ralentízase a súa aprobación polas moitas discusións que se teñen ali. Será a tentativa fracasada do golpe de Estado de Sanjurjo en 1932 a que acelere a súa aprobación. Cataluña contará cun goberno, a Generalitat e un parlamento. Terán autonomía, con capacidade executiva e legislativa. Celebraránse unhas eleccións nas que se irá a vencedor ERC, Esquerra Republicana de Cataluña, sendo elixido presidente Francesc Macià, que será sustituído a súa morte por Lluís Companys. O bienio de dereitas obstaculizará o desenvolvemento do Estatuto, non só en Cataluña, sino que tamén retrasará a aprobación dos outros, tanto no caso de Euskadi como no caso da Galiza. No noso caso, o Estatuto non se aprobará ata ben entrada a Guerra Civil, non pudéndose pôr en práctica durante o período da Segunda República. As reformas e as súas dificultades. Ves, hai moitas cousas das que podemos falar, e aínda nos queda. Insisto que só tes que desenvolver aqueles apartados, aquelas reformas que aparezan nos textos ou documentos a comentar. As outras citalas. Non é por facerche spoiler, mas as reformas fracasaron. Porque o que fracasou foi a Segunda República. Por qué? Entre todos la mataron y ella sola se murió, di o refrán. A conxuntura internacional, as fondas desigualdades no conxunto do Estado, a forte oposición das elites tradicionais, as divisións dentro do goberno republicano, etc., etc. Xa comentei, o goberno de coalición republicano-socialista da Azaña era o promotor das reformas, mas os seus debates internos, as súas diverxencias, ralentizaron as propias reformas que impulsaban. Paradoxalmente, foi o intento de golpe de Estado do General Sanjurjo, que se produce en 1932 en Sevilla, apoiado por militares, antigos monárquicos e terratenentes latifundistas, o que vai acelerar as reformas. Fracasado o golpe, os partidos do goberno aceleran a aprobación do Estatut de Cataluña ou a Lei da Reforma Agraria. Non era tempo de ralentizar, pensarían, unhas reformas que os inimigos da República tentaban acabar pola forza. Mais o goberno tampouco contaba cun apoio unánime das súas bases sociais. A lentitude das reformas, a situación económica, fixo que aumentase a conflictividade social, multiplicándose as folgas e manifestacións. Os anarquistas, organizadas arredor do sindicato CNT-FAI, non se contentan coas reformas e queren unha auténtica revolución social, que van promover a partir dun de xaneiro de 1933. Unha experiencia de revolución social que vai ser duramente reprimida polo goberno, en especial nunha vila de Cádiz, Casas Viejas, dun xeito tan violento, con tantos mortos, que vai levar o desprestixio do goberno, aproveitado polas forzas de dereitas, así como a división do goberno ao abandonar o Partido Socialista.
mentres as forzas de dereita aproveitábanse e aglutinábanse arredor da CEDA. A división do goberno, a perda de apoios sociais e políticos, levará ao presidente da República, Aniceto Alcalá Zamora, a unha convocatoria de eleccións, en que triunfarán as forzas de dereitas, fronte a unha esquerda que se presentará dividida. É a paralización das reformas, ese bienio de dereitas, tamén chamado rectificador ou negro, caracterizado polas súas medidas antirreformistas. A aposta da Fronte Popular por retomar as reformas e levalas a termo en 1936 estará detrás do golpe militar e do inicio da Guerra Civil. Reformas e Segunda República ían da man. E até aquí un novo episodio de Historia Takeaway. Se tes algunha consulta, se non entendes algo, se queres que profundice en algún dos aspectos, xa sabes, @facemoshistoria en Twitter ou no correo facemoshistoria@facemoshistoria.gal. E non esquezas de visitar a web facemoshistoria.gal, onde atoparás moitos recursos, non só deste tema, senón dos moitos temas desta historia de España de segundo de bacharelato, e tamén de outras cousas máis. Vémonos, escoitámonos.